O Máis que Tapas despediuse de Barbanza Arousa con propostas variadas na Pobra. Media docena de establecementos pobrenses sumáronse a esta ruta que cumpre 10 anos. Unha das mellores formas de coñecer un lugar é probar a súa comida. Conquistar polo Padal é unha das metas da ruta Máis que Tapas, impulsada por Barbanza Arousa, que finalizou a súa 10ª edición onte na Pobra do Caramiñal. 6 bares e restaurantes da localidade cociñaron as súas propostas para poñer o colofón a unha nova entrega desta cita anual. Promocionar todo o que son os produtos locais, pois me parece que son moi beneficiosos para todas as localidades, non? Eu penso que é unha ocasión pois para poder degustar e promocionar todo o que son os produtos locais e os viños tamén de denominación IXP do Barbanza e máis de Iria, así que, bueno, penso que é unha estupenda ocasión pois para saír e degustar todas as sabrosas tapas que seguro que nos poñen en todos os bares que van a participar nesta edición. Ruta de tapas na que ao longo da pasada edición se facturaron 40.000 euros, unha iniciativa que Vidal define de éxito. Este ano esperemos que facturemos máis. Aquí na Pobra, de feito, bueno, o ano pasado hubo unha participación pequena, pero este ano, bueno, pois hai unha participación xa un pouco maior, creo que son en total, bueno, creo non, son en total 6 locais os que participan, e bueno, estou seguro que a xente se vai a animar e que se vai a incrementar eso, pois a facturación dos locais que participan neste evento. Nesta ocasión, o London, o Galeón, a Curotiña, o Xanxo, o restaurante Hotel Cabío e Bocabío participaron no Máis que Tapas. Cada bar, cada local que participa, o hosteleiro, pois ten unha tapa diferente e bueno, seguro que todas van a ser pois suculentas, seguro que vamos a estar, todos os que as proben seguro que van a estar encantados de participar nestas degustacións. No caso do London, que venceu na pasada edición, a súa tapa foi... Es un bocata nuevo también que hemos hecho y lo vamos a introducir ahora en un pan bao nuevo y así también probar otros sabores al cambiar de pan y nada, a ver si le gusta a la gente y también que nos dé su opinión, que también utilizamos también el concurso de tapas pues para utilizarlo para opiniones de la gente, ir introduciendo. Mañana le vamos a meter algo más a la tapa y así vamos introduciendo nuevas cosas y que la gente también con su opinión nos ayude a mejorar. Es un pan bao con una carne mechada de pollo, condimentada así con bastantes especies y mañana lo vamos a condimentar con algún vegetal más y alguna salsita. Proposta que tivo moita demanda. Tamén destacou a importancia de contar coa ruta Máis que Tapas para impulsar a hostalería local. Tendrían que participar bastantes más de los que participan, pero bueno, yo intento participar siempre. La gente se tendría que animar un poco más porque el pueblo en invierno la verdad es que hay muy poquita vida, quitando el fin de semana alguno y bueno, a ver si se animan en las próximas ediciones. A xerente de Barbanza Arousa, Fátima Cachafeiro, afirmou que a implicación da xente e dos establecementos é cada vez maior. Está saindo moi ben en todos os concellos, estamos tendo unha participación máis alta, xa ano a ano se viña notando que se iba incrementando a participación, este ano, por suposto, continuamos nesa liña, estáse chegando ao territorio xente tamén, a parte dese movimento que hai dentro da comarca, estáse chegando de outros territorios próximos, co cual favorecemos tamén o turismo de proximidade, en tempada baixa, estamos dando ese pulo tamén á hostalaría. E por suposto a ruta de tapas pois tamén nos axuda a ese coñecemento do noso produto local, que é maravilloso, tanto o produto local do bar, tanto fresco como en conserva, e por suposto tamén os viños da IXP Terra do Barbanza e Iria. Na estrea da parada do Máis que Tapas na Pobra do Caramiñal estivo Rogelio Santos, mariñeiro e padriño desta 10ª edición. Eu como mariñeiro sempre agradezo que se utilizan os produtos que pescamos, a xente do mar daqui do local, os produtos de cercanía e por suposto tamén apoiar a hostelería, que tamén os que traballamos nos gusta cando chega o fin de semana, despois de largas jornadas, ter un sitio onde sentarnos e disfrutar dunha boa tapa, disfrutar dunha bebida e da compañía da xente. Así que eu sempre vou estar apoiando o local daqui do Barbanza, do Barbanza Arousa. A verdade é que traballar ca mancomunidade e cooperar con eles para promocionar os produtos locales e a hostelería dos 4 municipios do Barbanza Arousa, Ribeira, Pobra, Oxe e tamén Rianxo e Boiro, pois a verdade é que me encantou.
Rematou unha nova edición do Máis que Tapas, a súa primeira década de vida con bons números de participación e moita xente que se achegou aos locais a aprobar as súas propostas.